Botabádesnos de menos, Xa estamos de volta e a palabra desta semana foi xoaniña. E xa sabedes, se queredes ver os resultados dunha tacada desde a nosa canle de YouTube, non tedes máis que arrastrar. E imos aló coa nosa pequena análise. Esta semana recibimos só un castelanismo, pero é a palabra que máis veces nos enviastes. A verdade é que o agardábamos un pouco. Mariquita. Tamén recibimos mariquiña e mariquitiña, pero o certo é que isto é unha adaptación ao galego deste castelanismo, deste termo do español. Para quen non o saiba, mariquita creouse a partir do nome propio María, e ao parecer temos bastante costume pois de darlle nomes de persoa, nomes propios a este insecto que nos gusta tanto. E o exemplo témolo no segundo termo que máis veces nos enviastes, que ademais foi o que nos puxemos de exemplo, xoaniña, que evidentemente ven de Xoana, que por certo tamén nolo enviastes, e tamén nos mandastes xuaniña e súaniña. Outra das máis populares tamén é un nome de muller, Maruxiña. Tamén moitas de vos nos enviastes o termo rei, que sí que está recollido, pero aquí hai algo que contar. A orixe deste termo posiblemente veña de algunha canción infantil ou de algún dito popular. E precisamente desde Mondoñedo enviástesnos unha canción con esta palabra. Eu non sei como se canta, pero di así: Rei, onde eu irei? Arriba ou abaixo? Dimo axiña. Por certo, rei tamén é un nome popular dun paxaro. E temos outros casos similares ao de rei. Enviástesnos a palabra adiviñón. E temos que dicir que hai un verso popular no que se utiliza este termo e que se adoita dicir cando botamos este insecto a boiar. Sería: adiviña, adiviñón, se mañá hai sol ou non. Tamén o termo costureiriña ten un dito popular, que é costureiriña, costureirón, dime se mañá chove ou non. Así que parece que estamos un pouco obsesionados con pedirlle á xoaniña que nos diga que tempo vai facer ao día seguinte. Ademais de costureiriña, recibimos tamén costureira e crese que este significado pode vir de que o movemento da xoaniña é similar ao que fai unha costureira ao traballar. Curiosidades. Enviástesnos San Antonio como nome para a xoaniña. Non consta no galego. Pero en castelán, un dos nomes que recibe é Vaquita de San Antón, ou sexa que pode ser que teña algo que ver. Mariposiña de Deus. En galego non hai a forma mariposa, aínda que en portugués sí, ademais de borboleta. Pode que a palabra mariposa tamén sexa collida de algunha canción, como vimos nos exemplos que xa comentamos. Rosiña de Deus. Constaba só o de chamarlle Rosiña, sen o de Deus. E aquí hai algo que contar. Iso de dotar as criaturas pequenas de alma, sentimento e fe é propio da corrente do ilozoísmo, de darlle vida a seres inanimados. E houbo algúns escritores do Seminario de Mondoñedo que se autodenominaron ilozoístas e que precisamente escribiron moitos poemas nos que estes bichiños pois teñen fe e son criaturas de Deus. E rematamos enumerando o resto de termos que nos enviastes. A única que non consta, roxa negra, pero creemos que é bastante evidente de onde sai esta creación. Cascarrubia, de casca, caparazón e rubio pola cor. Papasol, temos que dicirvos que tamén se adoita utilizar papasolín. Cochinela, tamén nolo enviastes, é un nome zoolóxico. Cochinela septempuntata. Papoia, aínda que tamén pampoia. Tamén nos enviastes pampoiña. A verdade é que temos un pouco de costume de poñerllos diminutivos a este insecto. Boaniña e penoniña. E rematamos cos únicos dous termos que botamos un pouco en falta de todos os que nos enviastes. Un é barrosiña e o outro é estebo. Volvemos a utilizar aí o nome propio para denominar a xoaniña. E isto foi todo, agardamos que vos gustaran os resultados, lembrade que mañá haberá nova palabra, non hai descanso, e, como sempre, moitas grazas por participar. Chao!